Señoras, señores, amigos e amigas, moitas gracias por estar aí, benvidos, ben hallados, ben atopados. Empezamos unha nova edición de Falemos e hoxe estaremos con tres temas moi importantes e ademais que teñen moitísima actualidade. Este sábado se celebra, o vindeiro sábado se celebra o primeiro centenario da cofradía de Aguiño, no concello de Ribeira. Foi determinante que no ano 1924 se constituíra este pósito, polo cal, bueno, pois no día de hoxe o porto de Ribeira é o primeiro porto de baixura da Unión Europea. E, lóxicamente, pois esta cofradía, máis as asociacións que pertenecen a esta cofradía, foron determinantes e siguen sendo determinantes nestos anos pasados e esperemos que tamén o sigan no futuro. Para elo estaremos co patrón maior, con José Antonio Santamaría. E estaremos tamén connosco porque o pasado fin de semana cobraba e estes días cobran moitísima actualidade co motivo do Día da Hispanidade, do pasado día 12 de outubro, a película, o documental sobre a, digamos que, a data, ou o nacimento, ou a ubicación, ou a orixe de Cristóbal Colón. Ese documental que foi emitido por Televisión Española o pasado sábado, bueno, pois non aclarou moito, non dixo moito, e hoxe é contestado de que non convence e non demostrou científicamente a súa orixen para moitos dos investigadores e da ciencia. A esperas deso, un veciño daqui desta comarca é investigador sobre Cristóbal Colón e hoxe vanos a contar todo o que ele está investigando, e máis está traballando un novo libro que publicará o ano que ven, máis todo o que pasou e todo o que sabe e todos os conhecimentos que bueno, pondrán ou non pondrán ou nos contarán que Pontevedrés ou é da zona daqui, a Casa de Colón en Pollo e todas estas cousas que hai moitísimas teorías por aí. E abrimos este turno de análisis, de entrevistas, de profundidade co alcalde de Caldas, con Juan Manuel Rei. Moi boa noite, benvido, como estamos? Hola, boa noite. Ustedes tamén están de celebración, non? Pois tamén. Non son 100, pero bueno, casi a mitad, 45 anos de gobernos ininterrompidos do Partido Socialista no Concello de Caldas. Estábamos comentando antes que parece un feito único dos poucos que hai en España, pero feito único en Galicia. Non sei se queda por aí algún concello máis así, máis pequeniño ou así, pero Caldas, do tamaño de Caldas, dos 10.000 habitantes, pois non está. Que supón isto, lóxicamente, para vostede como alcalde e como herdeiro desa, digamos que, trayectoria política do Partido Socialista no Concello de Caldas? Supón un honor e un orgullo, non? E é que, ademais, das a circunstancia que na Bisbarra e en toda a provincia hubo agrupacións tamén socialistas moi importantes e alcaldes que foron auténticas, ou son auténticas vacas sagradas do socialismo e do municipalismo que non o lograron, non? Que estou pensando en Moraña, en Cuntis, na Estrada, que tuvemos alcaldes en 2 ocasións, en Vila García, na Illa, Catoira, que eran unha agrupación potente e non o lograron. Por lo tanto, para a agrupación para todos nós é un motivo de orgullo, non cabe dúda. Bueno, isto empezaba, lóxicamente, nas eleccións do ano 1979, a primeira corporación e a primeira lista que encabezaba Adolfo Abalo, que estuvo no cargo 16 anos, unhas 4 legislaturas. Logo ven o segundo alcalde, que é José María Tobío, unhas 3 legislaturas, uns 12 anos, e o terceiro na continuidade, Juan Manuel Rei, que vostede toma cargo do Concello no 2007, non? 2006. Decembro do 2006. Bueno, e estamos nos 17 anos. 18 anos. O 16 de diciembre farei 18 anos. Bueno, vai pola quinta legislatura, vai na completar, ainda que vostede xa está xubilado, pero continúa ao frente. Bueno, cal é a fórmula? Eu creo que fórmula non hai, creo que non hai, e ademais cada pobo é distinto, non? Eu, ademais de ser alcalde de Caldas, repartí moito o meu tempo en outras localidades, non?
fixen un certo tempo en Vila de Cruces, fago agora mesmo bastante tempo en Santiago, de verán, estou moito en camiña, e eu estou convencido de que non necesariamente un bo alcalde en unha destas localidades o sería en outras. Creo que aí debaixo hai moitísimo de socioloxía e que eu ao mellor non son tan capaz de explicar, pero sí que ten que haber un fío conductor que explique o porqué destas cousas. O apoio dos veciños cada 4 anos. Sí, isto é, efectivamente, a veces a oposición queixase que levades, pero non foron continuos, cada 4 anos tuvemos que acudir e os veciños dixeron seguir. Con maiorías ou con apoios, ou con gobernos, ou con apoios puntuales, ou que sea, pero son 45 anos. Justamente, e a máis quero dicir que en algunhas épocas, máis que en outras, unha ciudadanía que se decantaba en outro tipo de eleccións basicamente pola dereita, non? O cual eu creo que engade un plus, e tanto os meus predecesores como eu convivimos algún tempo onde todas as administracións que tiñamos por encima eran do signo contrario. Sí, salvo o bipartito de 2005 a 2009. Exactamente, salvo ese tramo, bueno, na Diputación é distinto. Collemos os últimos 8 anos, pero con anterioridade, en unha porcentaxe grande do meu mandato, tive en Diputación do Partido Popular, Xunta do Partido Popular e Goberno Central do Partido Popular, non? E, polo tanto, este mérito acrecéntase en ese sentido. Por eso, eu lle preguntaba antes cal é a fórmula, porque no caso dos concellos sempre se fala de que a persona, o candidato e a personalidade do candidato que ten un peso moi importante, non? En calquera outra formación, hai casos de 20 e pico, de 30 anos de gobernos do Bloque, en Pontevedra vai polo camiño, en Pollo Sobral cantos anos estuvo, por exemplo, non? A personalidade tanto de Adolfo Abalo como José María Tobío como Juan Manuel Rei, que vostede de que fala cos veciños, de que atende aos veciños, de que mantén ese texido asociativo alimentado con traballos, con feitos, con axudas, con entendemento, con escoita, con escoitalos. Sí, eu creo que a cercanía aos veciños é determinante. Eu creo que ese fío conductor existe nos tres, non? Con distintos perfiles, porque logo tamén hai que ter en conta que os tempos históricos para cada un de nós foron distintos. Eu creo, e sobre todo con respecto do Adolfo Abalo, Fito, que nos chamamos de Fito. O tempo de Fito, que históricamente é outro tempo, e en aquel momento estaba todo por facer. Eu creo que foi quen de ir vendo por onde iban as necesidades e as inquedanzas da xente, e dou contado con elas, e logo José María fixo o mismo, e nós estamos por ese camiño, non? Eu creo que sí, que a escoita é un tema importante. Eu creo que logo hai dúas cuestións, unha moi importante, non? Que é a educación. Tú tens que manter o respeto máximo, no sentido de que cada veciño que che entra ten o maior a contarche o seu problema, ese problema é o maior do mundo para él. Aínda que tú estés percibindo que, bueno, que non chega a ser nin problema, pero cada quen sinte como sinte. Logo, un conocemento básico das cousas, e non un conocemento intelectual. Un asfaltado ou un saneamento fan no ingenieros. Entonces, o alcalde que non pode ser ingeniero, senón non faría falta contratar o servicio. Eso está contratado, pero sí que debaixo deso ten que existir moita pedagogía. E é fundamental, e eu creo que a máis os veciños o aprecian moito, un certo sentido do humor. O sentido do humor allana moito estas cousas. E no resto da vida tamén. No resto da vida igual. Pois que a política é parte do resto da vida tamén. E como era a política hai 45 anos, ou 40, ou 35? E como se fai hoxe? Como había vostede cando tiña 25 ou 26 anos que empeza a democracia e empeza o primeiro goberno municipal socialista en Caldas, e hoxe? No fondo e na forma, como ve un home con, 45, 50 anos, nos poñen 50 anos de experiencia? Sí, vamos a ver, eu entre os... E ademais de outros cargos que tuvo que non vamos a entrar aquí. Non ten... Ademais dos 18 estos que comentaba antes, teño os outros anteriores de primeiro tenente alcalde con José María Tobío e deputado e iso. E eu creo que cambiou tanto como cambiou a vida. Falábamos antes por outros temas máis jocosos.
En aquel tempo había moitísimo máis rigor e moitísima máis seriedade nas formas sociales e había que actuar pois de outra maneira, non? Creo que incluso pois na televisión era impensable que en aquel momento nos puxeran un sálvate de luz ou isto. Na política a maneira de actuar era outra. Tamén, ao mesmo tempo, éramos tal vez máis broncos e hoxe podes manter unha relación non de amistad, ou sí de amistad, cos adversarios políticos, e en aquel momento era realmente difícil. Viñamos dunha situación na que as relacións eran outra cousa e, polo tanto, pois tamén se trasladaba á política, porque eu creo que a política é un reflexo do que é a vida social. En ese sentido, eu creo que hoxe a política en moitísimas das cousas banalizouse moito. Hai días que eu me sinto incómodo. Non incómodo, porque se me sentía moi incómodo, marcharía. Non incómodo, pero son incapaz de exercer pedagogía, e eu veño da docencia, e ás veces hasta renuncio. Non sei se me estou explicando suficientemente ben, porque a pregunta é sobre vida, pero... Eu creo que se lle entende. Bueno, se é así. Eu creo que se lle entende. No fondo e na forma, hoxe en día, é máis que de política de acordos, é política de enfrentamentos. Sí. E iso está levando a que, bueno, pois xa uns bloques dereita-esquerda, pero non só en España, non só en Madrid, xa nos vamos a alonxar un pouco. O Madrid, ou podemos falar da Moncloa ou de San Caetano, e hai dos bloques opostos e opostos. Sí, sí. E iso non é o que a sociedade penso que nin necesita, nin quere, nin lle gusta. Non. Dá a sensación de que non está cercano indo ao arranxo, pero antes ou despois te vai ter que chegar, porque non ten sentido de que si socialmente estamos máis preparados, se vai dicir somos máis cultos, creo que non, estamos máis preparados, non ten sentido as liortas que ás veces se dan por cuestións que non deixan de ser menores. E en ese sentido, bueno, eu creo que sobre todo o papel que xogan os liderazgos é determinante, e hoxe os liderazgos en política son escasos e non están nun plano intelectual tan superior aos de todos nós, vamos. Como cambiou a política desde Felipe González, que empeza daquela no seu partido, logo Zapatero e agora Pedro Sánchez, non? Sí, sí. Non hai color, non? É unha evolución en ese sentido. Vostede é dos que agora disfrutan ou agora sufre máis e prefería o de antes? No, bueno, a ver... Non sei se o estou metendo no lío. Non me metes en ningún lío, que a miña opinión non dependo para darla de ninguén. Non teño deudas maiores e, polo tanto, pois non... Gustoume moito a forma de facer política de Felipe no seu día e tamén incluso de Zapatero. Non podo decir que a día de hoxe sea, sobre todo Felipe, un referente, porque creo que debería xogar outro papel, sobre todo tendo en conta o respeto e a intelectualidade que lle supoñemos e o respeto que lle temos todos nós, non? E ás veces, pois, bueno, non estou en sintonía con el, teño todo o dereito do mundo, eu xa sei. Bueno, agora non se pode disentir moito, non? Agora, creo, oi por aí algo, non? Eu non estou neso, vamos. Bueno, gustame opinar e ter a miña opinión e é a que dou. Correcto, señor Rei, porque, bueno, isto era un pouco porque nos leva aquí a situación e porque tamén, lógicamente, están facendo un poquinho balance deses 45 anos. Me gustaría que, non sei se dixera ou se ten 2 ou 3 accións das que máis contentos está o Partido Socialista en Caldas nestes 45 anos, ou das 3 que promesas, compromisos ou todavía que están, bueno, pois sin acabar ou sin conseguir ou sin non sei que. Bueno, vamos a ver, sí que hai... Sin estenderse moito, e porque o tempo pásanos e queríalle preguntar outras cousas. Moi ben. Sí, eu teño claro, ademais, non? A transformación do povo é evidente e o que comentabas ti do respaldo popular, basicamente, ademais de outras cousas, debes á xestión, non? Eu creo que no caso de Adolfo, por citar só un, a concreción do Instituto
é un antes e un despois para o povo. A partir de aí, pois, cambian incluso a sociología e é un mérito que hai que ter moi en consideración, que ademais levou aparellado ali ao lado, pois tamén un pabellón e unha piscina cuberta, que hoxe aínda non ten ningún pobo de 10.000 habitantes, e nós vimos disfrutando dela desde hai 40 e tantos anos, non? Entón, ese conxunto é un núcleo do que arranca. No caso de José María, que hai moitísimos logros importantes, sin duda a adquisición da Tafona e o primeiro fenómeno de vivienda pública nun pobo pequeno, con aquelas 80 vivendas na Tafona, son un hito onde se marcou un sentido na política. Insisto que nos dous casos, os dous, pois hai hai multitud. Non é o xo tamén. Non, además, pasar os rayos X ao pueblo non ten sentido, porque os veciños os coñecen. E na etapa do señor Rei? Na etapa do señor Rei estou, bueno... De que está máis contento? Estou moi contento, pois, de moitas cousas, pero estou moi contento de haber transformado a Escola de Música nun práctico conservatorio, e que acaba de a banda ganar un premio en Valencia, co que eso ten. Estou moi contento de haber adquirido a finca de Fenosa, pois, no seu día, pero estou moi contento tamén de que desde que o río entra en Caldas, en Segade, hai un sendeiro que o acompaña hasta o mar, non? Todo o núcleo, que logo, afortunadamente, tuvimos esa satisfacción de conectar ca Vía Verde, ou sexa Sendeiro Azul, e facemos un acompañamento do río, toda a traza municipal, e máis alá, pois, do municipal. E logo, pois, de montón de cosas. Esta mañán mismo acaban de descargar os primeiros contenedores para a ampliación do instituto, non? Estamos en materia xa. Eso é un tema que tamén me place moito. Ampliación, reforma, melloras, que ven a ser, bueno, Caldas é capital de comarca, ademais, desde hai tempo, e, lógicamente, pois atrae a toda a chavalada, todo o estudiante e toda a actividade económica e social, claro. Eso é así. Como está a obra do Instituto e as polémicas, se estaban, se tiñan licencias, se non tiñan, como se vai, se é breve, como vai ser incluso a obra e onde se van a poder, digamos que, desenvolver as clases? Sí, vamos a ver. Firmamos un convenio hai 2 anos, hai xusto 2 anos, con unhas cláusulas moi concretas, que o Concello respetou sempre, na súa totalidade. E o feito é que non nos pediron nada máis e esta mañán empezaron. Por tanto, tiñamos toda a razón do mundo, non? Non empezaron antes porque non lle deu a gana, sin máis. E máis, alá o 17 ou o 18 de agosto, chegou unha comunicación preguntándonos como está o da licencia. Había un desconocemento por parte da administración brutal. Se lle explicou, debedes aportar isto, pero axiña que o resolvemos. E se foi resolvendo, non? Logo, eu entendo que desde o Partido Popular local é moi difícil de aceptar que sean outros os que xestionen os logros, non? Pero claro, isto é así, xa pasou exactamente igual, e tamén estou moi satisfeito delo coa parcelaria de Remil, que está en marcha, e é outro dos fitos dos que me quero enorgullecer. E logo hai tamén cuestións que tanto de presente como de futuro, como é o caso das carreteras, están aí para acreditar que o Caldas ten prácticamente unha accesibilidade integral en función de como se modificaron. Non hai ninguna que non este mellorada. Que máis de feito me parece que agora a 640 vai ter un tratamento importante na súa capa de rodadura estes días e está en exposición pública ou vai a estar en breve o novo desvío. Eso vai ser importantísimo, unha demanda histórica, non? Brutal, porque ademais nos conectará co desvío noroeste, non? Sí, conecta co desvío noroeste. Bueno, a ver, quedaron en ofertarnos 4 solucións e logo pois escolleremos. Aí sí que deberíamos escoller con todo o consenso posible, pero sí que nos vai a supoñer unha solución, ademais a conexión ao Porto e todo isto, non? Unha das primeiras obras que inaugurei, que xa era de legislaturas anteriores, eu creo que incluso abarca xa, no caso de Adolfo tamén, algunha xestión, a outra variante, e, sobre todo, inicialmente, hoxe xa volvemos a estar, pois,
con volúmenes de tráfico importantes, pero inicialmente supuxo un alivio a aqueles atascos brutales que había. Foi unha das primeiras que tuve o placer de inaugurar. Exactamente igual, e máis quero romper unha lanza en favor do outro alcalde dos lexendarios, Pepe Eiras, en Moraña, que foi outra das cuestións que traballamos moitísimo, a carretera Caldas-Moraña, que non ten nada que ver co que había. Hoxe é un vial do máximo nivel e tamén cae durante o meu exercicio. Pero vamos, que cae durante o meu exercicio dos anteriores ou do anterior, eu síntome, tanto nos éxitos como nos fracasos, síntome tan partícipe, é dicir, non era unha persona neutra, e, polo tanto, estaba, pois, tamén, máis ou menos opinando, non tomando decisión, opinando, odiando ao lado, moitas veces ao lado, dicir que eu, nas primeiras municipales, esas que ti comentas, con 20 e poucos anos, fui un interventor en Godos. E a Godos non se chegaba por carretera. E a Godos non se chegaba por carretera no ano 79. O sea que isto é así. Choveu algo. Choveu, sí. Incluso inundacións. Sí. Como hai outra situación que ten actualidade nestes días, e é a apertura das pozas. Que parece ser que isto xa estaba todo preparado e acordado, incluso asignado para que empezaran fai un par de meses, e que todavía non están. Lóxicamente o Partido Popular pon o dedo encima da ferida, no sentido de que isto leva moitos anos aí, é unha bella tamén demanda ou oferta ou compromiso ou promesa, incluso súa, que ten falado, isto leva uns 12 anos, máis ou menos, non? Sí. E eles falan incluso de que non hai boa xestión e que falan de 900.000 euros que non están ben xestionados. Vamos a ver, un tamén ten que ser receptivo e autocrítico. Non é do proxecto que máis satisfeito me sinta en canto á súa resolución. Eu creo que é así, é dicir, o retraso é evidente e negalo, pois, non... Logo habería moitísimas cousas que poder explicar, pero non deixarían de ser explicacións. O feito é que non están abertas e eu que me sinto mal e responsable en moi grande medida do tema. Dito isto, quero dicir que tamén chegamos a situación porque eu busquei sempre proxectos singulares, repetir proxectos fáciles que hubieran salido con eses cartos e con menos, pois seríame máis doado. Eu quería, somos depositarios dun legado que nos fala de termalismo e a min gustaríame deixar ese mismo legado incrementado, e esa é a idea. Logo houve actitudes que frenan ese proceso constantemente e que nos teñen esta situación. Por un lado, decir que o Partido Popular, insisto, con unha crítica neste caso lexítima, os números nos demostra nunca. Eso sí tamén non teño que decir. E por lo tanto, esa parte da credibilidade pérdena, pero sí que eu teño que entonar a miña culpa no sentido do retraso e non é máis. Parque infantil. Onde inauguramos un de última xeneración nas Plazuela, e, pois xa onte daba gusto ver ali os nenos xogando. Eso que é como a Bernabéu? É como a Bernabéu? Un dos temas nos que como todo, evolucionou. Un dos temas onde se evolucionou moito é no diseño dos parques infantiles. Eu teño que dicir que neste parque... E na seguridade, sí. E na estética, e todo. E o feito que sea monográfico. Por iso que non ten nada que ver con aqueles columpios, aquelas lanchas que tirábamos dun cordel e tal. Estaban ben, claro que pedíamos daquela, pero non ten nada que ver. Quer dicir que aí estamos falando dun proxecto que xa data o proxecto do 22. A financiación é do 23 e para que xento sepa. Ese proxecto está moi ben e o defendemos. Non é o proxecto original. Cae no ámbito do Camiño de Santiago e con patrimonio tuvemos que cambiar as formas, os colores, a sinalética. Nos queríamos que fora unha especie de homenaxe ao Camiño de Santiago, non pudo ser, porque os colores e as flechas e non sei que, en fin, todas as circunstancias.
que seguramente leven razón. Non digo nada porque a miña formación non foi por aí. Bueno, xa está inaugurado e os chavales disfrutando. En realidad aumentada ou... A próxima semana, nos próximos días, pecharemos o Altafona tamén para melloralo e reformalo. Tamén na Altafona se fará un parque para maiores e, eso está confirmado, na próxima semana iniciaremos a reforma das Palmeras con todo o tema do picudo. Hai proxecto, hai financiación e hai xa personal que o vai sacar adiante. Sí. Porque sí, entre 15, 20, 25 días estaremos con un traballo xa potente para que se irá visualizando. Como está o camiño no limpieza e mantemento despois destas chuvias, despois do verán e tal, como se prepara para o inverno e, lóxicamente, o que supón o camiño para Caldas como desenvolvemento turístico e cultural, lóxicamente. Sí, vamos a ver. O profesor decía que as cousas que pasaban no 79 e posteriormente no 95 e hoxe non son nin parecidas, non? Eu son un enamorado do camiño e o camiño hoxe é a primeira empresa do povo. No caso de Adolfo, de Fito, era un tema testimonial. Pasan máis peregrinos hoxe nun día que en toda a legislatura de Adolfo. Entón, isto son situacións distintas. E con respecto de José María Tobío, pois, tamén é distinto. Por lo tanto, un ten que ir cambiando as formas de facer política porque a realidade se lle impón. Hoxe hai máis de 1.600 camas turísticas en Caldas. Hoxe servir durante un tempo concreto do verán, meses de julio e agosto, a agua a cada piso turístico, a cada hospedaje, é unha componente que tens que valorar moito e que antes non era necesario, non? Por iso, pois, foi a ampliacións de TAP e de EDAR e todas estas circunstancias, son os temas que van mandando. Sí, porque fan falta. Porque fan falta e porque, claro, todo isto... Os suministros... Todo isto, o camiño, hoxe, eu, con certa frecuencia, unha ou dúas veces a semana, o recorro inteiro, en coche, inteiro no que é o ámbito municipal, en coche, e hoxe volvía a ser un espectáculo de policromía, de xente de miles de países. Hoxe había particularmente un grupo importante de orientales. Moi devotos, moi... Sí, eles xa teñen ali o camiño Cumato tamén, que... E o emperador Hirohito había estado aquí en Galicia e facendo o camiño e apoiando o camiño, ademais. Sí, bueno, e o camiño, pois, bueno, o camiño está ben, é evidente que as últimas choivas o deterioran e o paso constante. Sí, porque ademais, como hai que mantelo co xabre... Claro, non hai outra alternativa. Bueno, pero hai que mantelo... A pasar o chimpín e... Sí, é un patrimonio e é un coste que hai que asumir. E, bueno, está con estas salvedades, non está mal. Con estas salvedades non está mal. Bueno, por falta de tempo, contenos en que vai a consistir un pouquiño o acto de celebración deste 45 aniversario de goberno continuista do Partido Socialista en Caldas este vindeiro sábado. Continuista non, continuado. Continuado. Continuista non. Dios nos libre. Gracias, profe. Disculpas. Nada, que va. Sí, que é un tema da linguaxe. As presas. Un tema da linguaxe. As presas. Vamos a ver, os compañeros de executiva prepararon para o sábado un programa de actos moi xestos. Hai unha exposición no auditorio que os compañeros prepararon cos principales logros e co que corresponde en este tipo de casos. Habrá tamén un acto político no que, bueno, o secretario xeral, Juan Garzúa, fará un pouco a exposición no que foi. Falará tamén un membro da executiva galega, Paula, como un pouquinho para pôr en valor o tema das políticas de igualdade. Está invitado especialmente Fernando González Laxe, que tamén terá unha participación, o señor Resteiro como secretario xeral e eu. Bueno, un poquinho en función do que viñamos facendo, pois un pouco poñer en valor este tipo de cousas
pero tamén recordar que as celebracións prestanse a moitas cousas, pero sobre todo a coller impulso para o futuro. E eu creo que é un punto de inflexión para ir xa determinando o futuro, porque había, cando se derribou o muro de Berlín, un graffiti que decía mañana es la cuestión. Eu creo que o pasado, pois, bueno, terá a súa aceptación e a súa crítica, pero xa está pasado, e a cuestión é preparar ben o futuro. E temos futuro. E en maio son 2 anos. En maio son 2 anos. De legislatura. É dicir que en 2 anillos estamos en eleccións. Justamente. E hai que preparar ben, programa novo, proxectos novos, e sin duda, pois, entender que estamos nun fin de ciclo. Pois, señor Rei, lle agradecemos moito que nos haya contado para nós e para os veciños de Caldas e a audiencia de Canarias Baixas todas estas cousas. Remate co que queira, remarcando algo, falando incluso de algún éxito máis ou de algunha cousa que está aí para facela. Non se queira. No, vamos a ver, para facer, eso é un tema mínimo, hai moitas cousas para facer con financiación incluso conseguida. Eu creo que non debería tardar a firma do convenio para o centro médico. Eu creo que leva unha marcha razonable a circunvalación, e esos son dous efectos, dúas cuestións. Logo temos a maiores conseguido xa por o Ministerio 1.400.000 euros para a reforma íntegra e a difusión turística do Xardín, que é unha das cuestións que teníamos, pero hai financiación, hai proxecto, e de feito o próximo xoves teremos unha reunión co equipo técnico, na que darei conta tamén probablemente o sábado en función de como este a cousa. E o futuro, en canto á inversión, eu vexo esplendoroso. E se desde a agrupación somos quen de seguir igual de unidos que sempre, pois eu auguro que teremos outros 45 anos máis. Pois que moitísimas gracias por estar hoxe conosco, hasta unha vindeira ocasión, moi boa noite e bueno, suerte e boa felicitacións para este acto deste sábado e o 45 aniversario. Moitísimas gracias. Nos vamos a publicidade, damando os copatrocinadores, volvemos a recibimos a Juan Carlos Blanco, investigador sobre Cristóbal Colón. Non o perdan, será un instantito.